Os 140 alumnos de infantil e primaria do CEIP Santa María do Castro en Boiro comezarán mañá o curso en moitas mellores condicións que o pasado ano, grazas á reforma integral da fachada e diversas actuacións en materia de eficiencia enerxética. Tiñamos unhas gretas nas fachadas que facían filtrar auga para o interior do centro. Eso supoñía non só gasto a nivel de eficiencia enerxética, senón reparacións de pintado de aulas, recebados que ían caendo. Finalmente o Concello, a través do POS, fixo unha inversión moi grande, que somos conscientes de que é unha gran inversión neste centro, que era moi necesaria. O Concello destinou a esta obra preto de 115.000 euros con cargo ao POS da Deputación da Coruña. O Concello, nunha obra do POS, decideu facer esta obra porque sabíamos que era importante e que os rapaces deberían de estar cómodos no colexio porque pasan moitas horas e, así o decidimos dende o equipo de goberno de arreglar este cole. Como vemos, está a fachada principal, a dianteira está toda lista, están acabando de pintar a parte de abaixo, pero está prácticamente lista e agora están actuando na parte de atrás que, a obra estará acabada ao redor de máis ou menos un mes máis. Esperemos que para outubro estea rematada. Non é a única actuación desenvolvida de cara a este curso, posto que o Concello ten executado melloras en todos os centros educativos do municipio. Ademais dos traballos de mantemento nos propios colexos, destacan tamén melloras no exterior, como a pérgola cuberta para o transporte escolar no colexo de Cespón, ou as melloras na seguridade viaria nos accesos tanto deste centro como en Praia e Xardín ou no Instituto de Espiñeira. Había un perigo eminente sobre os rapaces no acceso de entrada e salida aos colexios. Se mellorou en Espiñeira o que é a mellora de seguridade vial con beirarrúas e todos os elementos para protexer aos rapaces. Tamén aquí en Santa María do Castro, tamén en Praia Xardín e, a verdade é que é histórico estas obras que estamos realizando nos centros educativos porque, creemos que é necesario, seguiremos demandando tamén a Xunta de Galicia, a Consellería de Educación, outras mellores, pero, a verdade é que non podíamos esperar porque eran obras moi necesarias e dicimos por parte do Concello xa acometelas, sobre todo estas urxentes. O importe total do investimento nas melloras educativas para o presente curso rolda os 500.000 euros.